algo no tema de mobilidade, enseñamos a Ponte de Quizás, que onde iría a Ponte da Peliza, que é o que nos falta pendiente tamén. Vimos o que é o tema da forma energética, que xa está prácticamente completado. Como delegado de goberno, a nosa obriga que é trasladar, facer de ponte entre o goberno e, neste caso, os municipios, pero queremos tamén trasladar o que son diferentes iniciativas ou diferentes programas que moitas veces son desconocidos para os concellos. Que seguir, e por eso sí que ese programa aberto, e seguimos falando dele en cada sitio que vamos, pero bueno, son investimentos que por un lado xa están rematados, como o plan de mobilidade, por outro están en pleno desarrollo, como esas luminarias, ou como pode ser no caso do Concello, aluminado público tamén, neste caso, os paneis solares para a utilización dos propios edificios, e que ademais teño que tamén felicitar ao alcalde porque se estende por parte do propio municipio, iniciativas municipais, neste caso para os paneis solares, como dixo, nos aspectos educativos.